En Galicia, o rural garda unha memoria feita de mans, saberes e coidados. Son historias que sosteñen a nosa cultura. O proxecto As que contan nace para darlle voz ás mulleres que con oficio, creatividade e resistencia nos transmiten a súa forza, o seu legado e transforman a súa experiencia en aprendizaxe viva. O alumnado da Escola de Arte Superior de Deseño Ramón Falcón documentou e convertiu en conto a vida de tres mulleres do rural lucenses. Idoia Cuesta, artesá e deseñadora de cestería contemporánea. Pepa de Bonxe, ceramista ligada á tradición oleira. E Marta Álvarez, gandeira ecolóxica e emprendedora. A través da fotografía, o vídeo, a serigrafía, a cerámica, a ilustración ou o deseño gráfico, desenvolvéronse propostas visuais e obxectos que recollen a súa memoria e a súa relación co territorio. Seguindo a metodoloxía Design Thinking, o alumnado aprendeu a empatizar, investigar, idear, prototipar e compartir. Durante meses documentaron, interpretaron e recrearon seus saberes. Cada disciplina achegou a súa ollada. Un traballo interdisciplinar no que participaron tamén a Escola Oficial de Idiomas, encargada da revisión lingüística, e o Conservatorio Xoán Montes, que puxo música a xornadas de contacontos con nenos e nenas de primaria do Colexio As Mercedes. O proxecto foi tamén un encontro interxeracional. Mulleres, alumnado e cativada compartiron historias en xornadas de contacontos que fixeron da escola un espazo aberto e comunitario. Foi a culminación do traballo de todo o curso. Os xardíns da escola convertéronse nun espazo transformado por unha instalación colaborativa, un tecido de bimbo realizado xunto a Idoia Cuesta e elaborado por profesorado e alumnado. Este tecido converteuse en escenario e símbolo do proxecto, unindo tradición e creación contemporánea. A escola encheuse de case 50 nenas e nenos respetuosos e atentos á actuación do grupo de canto do Conservatorio de Música e moi participativos coa intervención da contadora Atenea Fernández Xarope Tulú, quen interpretou o conto dedicado a Marta Álvarez. A cativada rematou a actividade recortando e pegando granxas, vacas, facendo bonecos de papel, xogando cos irmáns cerámicos e desfrutando das variadas ilustracións. Todo proposto supervisado polo profesorado participante no proxecto. Agora todo este traballo avanza cara á súa difusión pública. Estase a preparar unha exposición que se inaugurará no Museo Provincial de Lugo o vindeiro 7 de novembro. Será a oportunidade de amosar o valor dun proceso que combina igualdade, arte e memoria. Elas contan non é só un proxecto educativo, é, en definitiva, un camiño compartido. É un xeito de lembrar quen fomos, recoñecer quen somos e imaginar quen queremos ser. Porque cando elas contan, contamos todas.